4 anos en 3 minutos. Galicia hoxe está á vanguarda de España. Un modelo político para a maioría de comunidades autónomas. Galicia hoxe é a comunidade co déficit máis baixo. Un goberno comprometido coa austeridade que reduciu antes que ninguén o número de consellerías, de altos cargos e de gastos non estrictamente necesarios. Galicia hoxe é a comunidade máis solvente. Unha política económica responsable e sostible que fixa un tope de gasto para que nunca pagues o que outros gobernos gastaban de máis. Galicia hoxe ten a política sanitaria pioneira. Redución de listas de espera, construción de hospitais e centros de saúde públicos en plena crise e garantía de sostibilidade da asistencia incluso a inmigrantes. Galicia hoxe ten máis profesores por alumno que a maioría de comunidades. Creáronse 6.300 novas prazas en escolas infantís, 3.000 novas prazas en garderías públicas. Galicia hoxe ten máis colexios plurilingües. Ata 148 centros plurilingües e máis de 40.000 alumnos con ordenador a diario. Galicia hoxe é pioneira en políticas sociais. Cuadruplicouse de 14.000 a máis de 62.000 o número de dependentes atendidos. Aumentouse a axuda autonómica nas pensións non contributivas e multiplicáronse o número de residencias e centros de día. Galicia hoxe está mellor situada para superar a crise. Porque Galicia hoxe é unha das comunidades mellor preparadas para medrar. Galicia hoxe é a comunidade con máis garantía de futuro. Porque desde hai 4 anos renunciouse ao malgasto e ao beneficio a curto prazo para asegurar un futuro. E este presente xa nos dá a razón. Galicia primeiro. Vota Alberto Núñez Feijóo.